¡Ey! ¿Qué pasa, chavalada? ¿Qué tal, home? ¿Cómo estades? Bueno, si estades vendo este vídeo é que acabades de abrir o enlace en donde se vos vai a explicar como vai ser o funcionamiento para asistir á gala, recordade, a gala de campeones, como lle chamamos nós, do próximo 7 de noviembre do Circuito de Resistencia da Diputación de Ourense deste 2025. A ver, fagos un pequeno resumen do que dice recibir. Entonces, recordade, gala o próximo 7 de noviembre, ás 8 da tarde, no edificio Marcos Barcárcel, xa vos aparecerá no correo a ubicación e onde está e todo. Que se vai a facer? Vai a facerse entrega dos maiores dos líderes de cada categoría, e non nos vamos a olvidar nin dos segundos nin dos terceiros, porque tamén o merecen, evidentemente, e sacaremos unhas fotos e pasaremoslo ben e tomaremos uns pinchos e comentaremos a xogada de como foi este circuito de resistencia do 2025 da Deputación de Ourense. Entonces, a maiores neste correo que ides a recibir dous enlaces, dous links, por así decirlo. No primeiro é onde pinchades no link e aí o que vai aparecer é para mandarvos a invitación oficial, por así decirlo, para ter un pouco de control da xente que vai a vir. Que datos se van a pedir aí? Pois sencillo, nombre, DNI, correo electrónico para informar e fuera. E despois temos un segundo link en donde aí sí que aparece xa, para estar tomando un café con calma, todo detallado de todo o que supuxo o Circuito de Resistencia da Diputación de Ourense do 2025, desde as primeiras entrevistas que empezamos a facer, os primeiros carteles, tracks, vídeos de Pipo e compañía, vídeos de grabacións de Berogán Calviño, un montón de fotos que vos ides encontrar aí, algo que ao final para darse de conta da cantidad de curro e a cantidad de traballo que ten montar este tipo de cousas. Entonces, pois, xa non me enrollo máis, no momento que recibades eses correos, pois anotadevos para nos ir tendo un pouco de control e así ir perfilando máis o que vai a ser a gala de campeóns do Circuito de Resistencia de Diputación de Ourense. Chavales, vémonos no monte, adiós, aproveitad o sol que está unha tarde caralluda. Yo!